Herb is a plant. Herbs are good for everything. Why these people want... Estas son las imágenes de un fin de semana máxico. Ca Unión Deportiva Mos na súa cena anual cos rapaces, cos socios, compartindo 2 días de ocio. Ali tamén estivo noso amigo Chicho, ca súa empresa Divertimos. Ca festa da espuma, cos hinchables, e logo tamén pasarían por ali Mini Winnie. Bueno, temos las imágenes e temos esta bonita reportaxe. Dende aquí, graciñas a cada un de todos vos, os nenos e os maiores, pola troula e por esa noite máxica do sábado. Seguro que vamos a lembrala por moitos anos. Saúdos Daniel Fernández, a Alonso Serodio, o noso patrocinador oficial, e a todos os que disfrutamos destos 2 días. Graciñas, foi un placer. Boas vacacións a todos.